Brogando. Cos pés na terra. Somos unha empresa galega especializada na nutrición animal, nos suministros agrarios, na horta e no xardín. A innovación e diversificación é permanente na nosa empresa. Somos pioneiros nas novas técnicas de alimentación das vacas en Galicia e na distribución agropecuaria. Calidade, coste e servicio son algunhas das nosas diferencias. Contamos con persoal altamente cualificado para asesorar os nosos clientes e garantir unha boa e moderna xestión. Nas nosas modernas instalacións industriais en Muimenta e Arteixo, fabrícanse alimentos para os animais, envásanse adobos e fanse mesturas para as camas das vacas. Contamos ademais con numerosas tendas agropecuarias. Brogando aposta polo sector agroalimentario galego e moi especialmente pola produción de leite. Temos grandes desafíos ante os novos escenarios mundiais. Con formación, traballo e ilusión, estaremos na vanguarda.